Beber 2 litros de auga ao día. Cociñar unha receita nova cada semana. Aprender idiomas. Consumir 5 pezas de froita ao día. Ensinarlle algo novo ao meu fillo todos os días. Gústame ir ao súper. Despois do domingo fareleiro, estamos aquí en Sinzo, vemos, bueno, a xente aínda está limpando, porque, claro, fariña e chuvia deixa así unha mezcla casi para facer unha empanada, unha masa, falta a levadura. Por que estamos en Sinzo? Bueno, pois esa é a clave, estamos xa metidos de cheo no Entroido. Comenzaremos o programa entrevistando ao alcalde de Sinzo, Amador Díaz, para falar de como se está desenvolvendo este Entroido. Visitaremos un bar que está no epicentro das festas, aquí o 5 Rutas, está claro, no casco histórico de Sinzo. E logo faremos unha pequena escapada hasta Vilar de Santos, porque ali visitaremos, xa que estamos na Terra da Limia, un dos almacéns históricos de patacas, almacéns Gándara. Con estes ingredientes e algún máis que lle estemos preparados, bueno, faremos un percorrido polo calendario do Entroido de aquí a que remate, con estes ingredientes, como lles decía, temos preparado este programa. Benvidos a Cousas de Comer. Como este é un programa que imos dedicar ao Entroido, onde poderíamos estar mellor que en Sinzo, que a vila do Entroido por excelencia, malia que aquí na provincia de Ourense o Entroido ten moita forza. Estamos con Amador Díaz, o seu alcalde. Amador, bueno, a semana pasada, o sábado, foi o petardazo, domingo fareleiro. Estamos, como decías antes de que empezáramos a falar, en modo Entroido, non? Correcto, sí, bueno, aquí, desde que pasa o Nadal, o reloxo que está aí na Plaza Carlos Casares, eu creo que visitan todos os días, non? Marcando ese inicio de pistoletazo que fai, bueno, pues o petardo. A conta atrás, que agora está en cero, xa. Agora está en cero, e que se activará xusto ao pasar o Entroido, volve a empezar a contar, é dicir, sempre estamos pendientes dese mes e algo, que son 5 semanas, que fai, bueno, pues que este sea un dos entroidos máis longos do mundo. Do mundo coñecido. Bueno, por algo será, porque ademais este tamén é o, digamos que o Entroido de Sinzo é o que atrae máis xente en esta época do ano. Sinzo é, digamos que a vila que máis público, máis turistas convoca. Pois a verdade é que sí, é dicir, bueno, é o único de interés turístico internacional. Bueno, tamén temos o Museo Galego do Entroido, que a xente ven a visitar, pero sí que é verdade, eu creo que ao final a xente que ven repite habitualmente, non? Porque se sinte a gusto, porque se integra na festa, porque, bueno, eu creo que é un dos únicos entroidos onde ves o 98% da xente disfrazada, non? Eso é moi importante. Creo que a xente ven e síntese incómoda se estar sin disfrazar. As pantallas tamén creo que fan... Algo axudan, non? Algo axudan, porque se ver sen disfrazar, lóxicamente, pois hai que estar pagando todo o rato, pero, bueno, sí que é verdade que eu creo que iso que fai, non? A diversidade dos días, fareleiro, oleiro, é dicir, son días totalmente distintos e a xente ven e creo que disfruta, non? Por eso... Hai xente que ven todos os fines de semana e outros que escollen, bueno, porque moitas veces tampouco hai moito onde les ir, no sentido de que ás veces non hai sitio, non? Sí, é dicir, bueno, pois a niveles de ocupación e equipos temos a sorte de que hoxe que se está iniciando a primeira semana, pois xa está todo reservado, totalmente cheo. Sí, tanto hostelería de dormir como na de comer. Correcto, incluso, bueno, pues en vilas próximas, me consta que se Vallariz, que utilizan para poder hospedarse, eso é unha noticia maravillosa para a nosa hostelería, pero, bueno, a xente ven, disfruta, intentan vir, creo que todas as semanas,
En Xinzo somos acolledores, non? Sí, Eu eso é creo que ao certo. final Si non, non pasaría isto. Sí, Quero dicir, sí, porque ademais cada ano va máis. é dicir, xa son grupos, comparsas, organízanse, trabállase durante todo o ano, incluso, bueno, por xente de Xinzo que está fora por relacións laborales ou que sea, eses grupos que hai 20 anos se formaron siguen vivos para salir no Entroido, bueno, pois, fai no especial, nos decimos que é un sentimento, Sí. e realmente é así, é dicir, o Venres de Entroido hai 1100 nenos desfilando nas rúas, Sí. eso vai facendo que Sí. o Entroido, pois, se leve na sangue. É verdade. Bueno, Xinzo está na ruta do Camiño da Vía da Prata. E supoño que haberá peregrinos que chegan por aquí, ou mellor algún que non saiba que está en plena festa. Para este tipo de xente ten que ser sorprendente, non? Pois sí, creo que, bueno, pois pode levar unha gran impresión, non? Dependendo do día en que surxe, a verdade é que sí. Sí que é certo, eu recordo alá por o ano 2000 que se facía unha promoción conxunta entre Xinzo, Verín e Laza, que era o Triángulo Máxico. Efectivamente. Prácticamente non había nada na provincia, ou moi pouquiños, non? E, sin embargo, hoxe, pois, xa se pode contar que hai hasta 62 ou entroidos distintos, pero, bueno, nós seguimos mantendo ese Acórdome eu xa arraigue. dende os 80. Correcto. Cando non había entroido prácticamente en ningún punto de Galicia. Sí, vendíamos conxuntamente, eu recordo, Verín domingo, Luz Laza e Martes de Xinzo, non? Era unha oferta turística que abrangaba. Bueno, tamén me consta que moita xente que ven a Xinzo, que se instala en Xinzo, tamén aproveita para moverse a Sarriaos, Laza. Pero, bueno... Ese era un aspecto que comentabas antes, Amador, ese carácter de locomotora para moverse, atraer a xente a toda a comarca, non? Tendes evaluado que pode ser, en términos económicos, a riqueza que representa o Entroido para esta comarca? Sabemos que é moi importante, sabemos que, bueno, pois os hosteleros se xogan unha parte moi importante do ano en 5 semanas, pero cuantificalo eu non che daríamos un dato. Claro, eso é... Bueno, agora hai que disfrutar do Entroido, pero despois Xinzo ten moitas máis actividades ao longo do ano. Sí, bueno, a verdade é que eu teño que decir que o Concello de Xinzo é un concello totalmente activo durante todo o ano, é dicir, aquí, pois, culturalmente, musicalmente, Xinzo ten Conservatorio de Música de grado profesional, a agrupación musical da Limia, unha banda de gaitas empexable tamén, bueno, pois, ao final, os centros de ensino, que son 4 que tamén realizan distintas actividades, pero culturalmente sí que é certo que sempre hai unha actividade na Casa Cultura, sempre intentamos estar aí apoiando a cultura desta vila, o Museo do Entroido, como decía antes, agora estamos co proxecto do Museo de Carlos Casares, bueno, pues, sí que é certo que intentamos festas de Santa Mariña, o esquecemento, xa son festas consolidadas, a feira da Pataca de Alimagro, é dicir, que intentamos tamén dinamizar e ser un polo atractivo. Ao final, Xinzo é a capital da comarca da Limia e temos que exercer tamén deso. Tamén é certo. Pois moitísimas gracias, que teñades, bueno, que disfrutemos dun Entroido moi fructífero en cuanto a diversión e tranquilidade. Volverémonos a ver aquí, seguramente, por algunha desas citas das que mencionaches, porque aquí a Xinzo sempre que un benvido. Pois moitas gracias e convidados quedades para que veñades a disfrutar connosco do sentimento do noso Entroido de Xinzo. Na rúa Constitución de Xinzo, a un paso da Praza Maior da Igrexa de Santa Mariña e do Camiño da Vía da Prata, atópase o bar 5 Rutas, un pequeno establecemento con máis de 40 anos de historia e un ambiente moi familiar ao longo do día, pero que, cando chegan as festas do Entroido, énchese de veciños e de forasteiros. E non é casualidade, está no meollo do asunto e ten unha gran tradición acudir aquí como proba a súa decoración, na que as pantallas teñen un gran protagonismo. A súa
oferta de pinchos, tapas e racións é un dos seus principais atractivos. Breixo Enríquez fálanos da historia do establecemento, do Entroido, dos peregrinos que tamén o frecuentan e, por suposto, da súa oferta culinaria en forma de pinchos e de racións. Pois con moita ilusión e moitas ganas. Sempre, cada ano, é unha experiencia nova e pomoslle a nosa mellor cara. Temos rixós, tortilla de patata, empanadillas de atún e carne, croquetas, así, montaditos, de panceta, lomo, burger. Eu creo que as empanadillas son as que máis gustan. E os rixós tamén gustan moito. Bueno, pois vir a Xinzo, o Entroido é unha das excusas, pero outra é tamén un dos seus produtos estrela, que son as patacas, que non é o único, A Limia ten moita máis produción, pero hoxe imos falar de patacas nun dos almacéns enlleiros que hai en Vilar de Santos e que ten ademais unha sucursal en Vigo, Patacas Gándara. Pois estamos aquí no almacén, dun dos almacéns de Patacas Gándara, con José Antonio Gándara. Esta é unha empresa familiar. Sí, desde logo, Porque, de toda a vida. Sí, e comenzachedes na década dos 70, o sea que xa levades tempo. Sí, no 75, 78 foi cando comenzamos nós. Como foi a orixen? A orixen foi moi sencilla. Meus pais eran emigrantes, como o 80% dos desta zona, e viñeron de Alemania, montaron a granxa avícola. Para surtir a granxa avícola, pois compraron un camión, ao mesmo tempo facían eles unha produción pequeniña, e decidimos meternos no chollo das patacas. Sí. Exactamente. Primeiro só vendíamos as nosas, e despois xa pois vendemos as dos veciños, e agora as de todo o mundo. Agora mantedes todo o ciclo. Exactamente. Nós temos unha produción, digamos, integrada con todos os agricultores por toda España. A moitos deles suministramos abono, semilla e, digamos, a formación que lle faga falta, e retiramos o seu produto sempre. O sea, que traballades... Sí, e vendemoslle desde o máis pequeno, pois o máis grande. Nos suministramos a todo o mundo. José Antonio, tendes ademais da pataca de aquí, que cando é a época, pois é a que predomina, pero despois tamén tendes patacas de outro. Sí, nós temos patatas de todos os sitios onde se poidan traer para aquí. Claro. Sí, porque o consumidor hai que lle dar o que quere. Sí, non, e esta ten un ciclo... Exactamente, isto desde finales de agosto hasta abril, digamos... Galego. Material galego. Despois xa non, despois xa é millor non conservala porque o que facemos é empeorar o produto. Claro, pero, por exemplo, dentro das galegas está desamparados na ISP de pataca galega. Sí, temos a Agria e temos a Kenebe. A Kenebe, sí, que son as máis demandadas, imagino. Kenebe un pouquiño máis que Agria, pero Agria tamén está repuntando. Sí. Para fritir é moito máis rica, non? Sí, que é moito máis rica. A calidad da Agria de Xinzo é incomparable, non ten punto de comparación. A parte da pataca, vexo que tendes outros, cebola, non? Temos cebolas e ao mesmo tempo, pois no almacén en Vigo temos frutería, entonces hai todo o que se queira. Así que esa é outra cousa, é dicir, tendes aquí a sede, pero en esa expansión tedes en... Nos empezamos a casa por o tellado. Sí. Primeiro crecemos nas ventas e agora crecemos no almacenaje e produción. Na produción. Vigosa tamén é outro dos puntos históricos de relación de... Sí, por suposto. Está perto de Ourense, é un punto. O noso programa tamén se ve en Vigo, entón, por eso che preguntaba. Nos desde Vigo vamos hasta Ferrol. Sí. Mais ou menos, tendes cantos miles de kilos ou cantas toneladas movedes de patacas? Dependendo do ano, pois vimos movendo sobre 25 millóns, 30 millóns. De kilos? De kilos. Carai. Son bastantes. É moita cantidade. Sí, millóns de kilos, son moitos camións, sí. Sí. E, ademais, Galicia, ides máis alá de Galicia? Sí, que nós cos cachelos vamos a todos os sitios de España onde nos los pidan. Sí. Despois xa non somos competitivos para vender cando non temos o noso produto. Claro. Porque non é lógico que lle vendemos en Madrid patatas de Cartagena. Claro, non. Pero cando é pataca galega na temporada e tal, sí que estades en toda España. Hasta donde sea. A seguir, non? Sí, eso é o que porque este é un dos pilares da economía da Limia, non? Sí,
eu vexo por hoxe o pilar de onde vai crecer a línea, porque a agricultura é productiva, dá beneficios, cada vez é máis complicada, pero o agricultor estáse profesionalizando e cada vez vai ser menos, pero máis grandes. Moi ben, pois moitísimas gracias. A ti. O Entroido xa está aí, como ben decíamos ao principio do programa, e ben nos decía tamén o alcalde, despois da primeira fin de semana, o petardazo, o domingo fareleiro aquí en Xinzo, pero hubo outras actividades tamén en outros puntos de Ourense, e agora vamos a facer un pequeno percorrido polo calendario do Entroido, do que queda de Entroido de aquí, ata que cheguemos ao domingo de Piñata. Pantallas, periqueiros, cigarróns, felos, vergalleiros, boteiros... En fin, os rostros do Entroido xa están listos por toda a xeografía da provincia de Ourense, que é a que máis madruga neste ciclo festivo de inverno. Cada pobo, cada vila, ten a súa propia festa e as súas propias máscaras e disfraces que conforman a identidade do seu propio Entroido. Pero se temos que escoller un para abrir este ciclo de programas dedicados ao mundo do Entroido, non hai dúbida de que o máis aceitado é o de Xinzo. En primeiro lugar, porque é o único declarado de interese turístico internacional. Pero tamén porque é o máis longo, non só de Galicia, tamén do mundo. 5 semanas consecutivas que comenzaron o pasado sábado, co petardazo, que puxo a cero o reloxo da conta atrás ao longo do ano, que marca o tempo que falta para que arranque o seu Entroido. O público ateigaba a vila, de propios e visitantes, algúns chegados de moi lonxe, que tiveron a sorte de atopar alosamentos, e non foi en Xinzo, nalgún hotel ou casa de turismo rural da contorna, ou mesmo de Ourense, co fin de poder participar dunha festa popular que proseguiu despois o domingo. Domingo fareleiro, malia que a choiva complicou un pouco a cousa, non foi suficiente para frear o afán lúdico que movía a milleiros de persoas. Queimada a primeira etapa deste Entroido de 2025, en Xinzo, a vindeira fin de semana chegará a procesión do Meco dende a Praza do Oriente ata a Praza Maior e o seu colgamento. Eso será o sábado, seguidos despois o domingo con o Domingo Oleiro. A semana seguinte seguirán o sábado e o domingo corredoiro, e xa na primeira fin de semana de marzo comenzan os 6 días grandes do Entroido, dende o venres 28 de febreiro, cun marcado carácter infantil, até o día 5, mércores de cinza, co enterro da sardiña, nunha procesión que irá acompañada pola agrupación musical de Alimia. Son os días grandes, pero non os últimos. Aínda queda a fin de semana seguinte, o sábado e domingo de Piñata. 5 fin de semanas de festa rachada nas rúas de Xinzo, que son aproveitadas tamén para render tributo a outra faceta do Entroido, que é a gastronómica, na que hai, sen dúbida, o porco é o rei indiscutible da mesa. Hoxe falamos de Xinzo, pero o Entroido, como decíamos, espállase por toda a provincia. Laza, Verín, Sarreaus, Viana do Bolo, Maceda, Bande, Castro Caldelas, Manzaneda, Toén, Ourense, Ribadavia... E así poderíamos citar prácticamente todos os concellos, porque non hai recuncho da súa geografía que non celebre estas festas. En este recorrido que hacemos por la gastronomía de Vigo y su entorno, hoy recalamos en el centro, na Rúa da Laxe. Estamos en el Paparrúas,
Adrián Santalices es su propietario. Y bueno, ¿cuánto tiempo lleváis ya aquí? Ya sois... Bueno, ahora este veranito hacemos 8 años ya. Bueno, ya lleváis aquí un tiempito. Sí, llevamos un tiempito ya, sí. Y tenéis una propuesta gastronómica bastante singular, porque hacéis una mezcla, ¿no? Cuéntame un poco cómo es. Sí, a ver, lo que nosotros hacemos un poquito es con las diferentes gastronomías que hay por el mundo, Sí. utilizamos el producto gallego, le damos una vueltita y lo plasmamos un poquito a nuestra manera. O sea, como solemos decir, es un toque gallego a las Claro. gastronomías del mundo. Es como hablar de gastronomía en gallego, ¿no? En este Sí, caso. sí, o sea, podemos hacer desde una sopa asiática, dada una vuelta, con un cocido, o bueno, un Sí. poquito así. La verdad Esa es es la que... idea. Y, bueno, tenéis abierto todos los días de... No, abrimos bueno, de miércoles a domingo, Sí. mediodía y noche. mediodía y noche. Sí, aunque bueno, dependiendo de la época del año va cambiando a veces los horarios y tal, pero lo normal de miércoles a domingo está abierto. Sí. Bueno, para alguien que venga por primera vez y nos conozca, ¿tú qué le recomiendas? Porque claro, es muy difícil elegir entre tanta A ver, opción. nosotros lo que recomendamos siempre es que vengas de una manera arriesgándote, o sea, Sí. que busques comer cosas que no vas a encontrar en otros sitios. O sea, tienes por ejemplo desde un bocata de vieiras y panceta, que es el banh mi, que es un bocata vietnamita, que no es el original porque le hemos dado una vuelta, Claro. eso siempre es así en todos los platos, pero la idea ¿El que original llevaba vieiras también? no, lleva paté de cerdo y, Bueno. y puede ser con pollo, con cerdo, los hay de pescado también. Pero bueno, nosotros le dimos una vueltita y usamos vieiras, alioli de algas, eso. Tienes también un wok de pulpo con gulas, o sea, es un poquito así variado. O las sopas también, que las cambiamos cada semana Sí. y cada semana pues es una sopa diferente. Veo que tenéis un menú de propuesta, ¿no? Unas propuestas diarias. He visto ahí una pizarra. Sí, o sea, lo que nosotros hacemos, cambiamos la carta, o sea, no es que se cambie la carta diaria, pero sí muchos platos de la carta varían cada semana. Tenemos la hamburguesa al mes, la sopa a la semana, el poke la semana, el pescado frito la semana. Por ejemplo, el pescado frito de esta semana, ¿cuál es? Este es de carrilleras de rape. Qué ricas. Sí, nada, es un sencillito, un fish and chips, como Sí. en Inglaterra, nosotros le decimos Gali fish and chips, y es con carrilleras de rape, lleva unas patatitas y un alioli. ¿Y la sopa de la semana? La de esta semana es una sopa que es con pollo, lleva leche de coco y después lleva cítricos y así, es fresquita, está guay. Ah, está muy bien. Está Sí. muy bien. Hacéis así un toque un poco callejero, ¿verdad? Sí, la idea es esa, es supuestamente street food, ahora Sí. todos hacemos street food también, Sí. pero sí, la idea es esa. Al final eso ha ido evolucionando, fue una idea inicial también y al final ya ahora ya hacemos otras más cosas, pero siempre buscando eso, buscar una idea de un plato de fuera de Galicia y dar una vuelta con ingredientes de aquí. Esa es la idea principal. Ahí también os influye mucho lo que es la cocina del mercado, es decir, lo que está en temporada. Sí, lo que varía o sea, por ejemplo, el pescadero, ¿qué tienes? claro. Manda, di lo que tú quieras. Y luego le das una vuelta, o de repente un distribuidor te dice, oye, me llegó este producto de Corea, y Sí. dices, pues tráelo. O sea, la idea es esa y vamos viendo. Y se van cambiando y haciendo cositas. Y seguís investigando, ¿no? Sí, Constantemente. sí, ahora estamos un poquito más tranquilos, digamos, Ya. porque estamos haciendo el cambio de carta nueva y esperemos que este mes o el que viene hacer el cambio de carta ya. Y como se van a cambiar bastantes platitos, pues estamos un poco más tranquilos y haciendo cositas que ya hemos hecho o cosas que van a estar en la carta nueva. Hay platos que os pide el público, es decir, que tú ahora vas a cambiar la carta. Sí. Pero me imagino que habrá algunos platos que seguirán Sí. porque Sí, tienen mucha... de hecho hay dos platos que son los únicos que están desde el principio, que es una costilla de cerdo lacada que hacemos durante muchas horas. Sí. Ese lleva desde el principio, lleva un puré, una ensalada de lombarda y así. Y después hay otro que es el pan bao. El pan bao lleva desde el principio también. ¿Y qué hacéis? Nada, es un pernil, lo asamos, deshilachamos, lleva aguacate, parmesano, es muy sencillito, ahí el protagonista es la forma de asar la carne, pero es un entrante que lleva desde Que el es un pernil principio. de cerdo. De cerdo, sí, usamos la paleta, Ah, qué guay. la asamos, Más ahí, tierna. Sí, más tiernita y ahí está mucho tiempo, luego hacemos una salsita, tal, pero bueno, el protagonista es la carne y el pan, que está muy rico. Sí.
Eso tiene que ser interesante. Vosotros aquí lo preparáis todo. Sí, o sea, nosotros todas las salsas, todos los rellenos, o sea, todo lo que hacemos lo hacemos nosotros. Y lo que no hacemos buscamos que sea lo más artesanal posible. Por ejemplo, tenemos unas tortillas mexicanas que son con maíz gallego nixtamalizado, como lo hacen en México y todo igual, que las hacen en Pontevedra. Y usamos también ese tipo de productos. Claro, está muy bien la tortilla, el maíz que además que nos vino Sí, de allá. sí. Pero es un chico, lo hace y está muy guay, la verdad. ¿Y de postres? Pues los postres tenemos dos fijos, que es el brownie, y después tenemos un brownie con helado de vainilla, sencillito, clásico. Pero después también tenemos un rollito de primavera dulce, que va de dulce de leche y plátano, con helado suele cambiar, o de mango, de fresa, suele ser alguna Qué fruta. interesante. Y después siempre tenemos opciones cada semana. Esta semana tenemos una tarta de queso con una mermelada de tomate. Bueno, eso va variando. A veces un tiramisú de alguna otra manera. Pero siempre fuchicando sí, ahí, siempre haciendo dándole cositas, un toque distinto, ¿no? Sí, diferente. Sí, eso está muy bien. Eso está muy bien. Bueno, pues entonces nos queda más que invitar a nuestros espectadores, si quieren disfrutar de la cocina gallega fusionada, pero de una manera diferente. Rara, ¿no? Eso está muy bien. Rara pero buena, como dice Adrián. Pues aquí tenemos el paparrúas. Pues su nombre ya nos lo dice, ¿no? Sí, papar na rúa. Exacto. Muchas gracias. Bueno, pois así chegamos ao final do noso programa de hoxe. Solo me queda decirlles que, bueno, si queren estar con nós, a semana que ven volveremos, como sempre, con máis cousas de comer, algunha de beber, e, si podemos, tamén algunha ruta por esta nosa terra. Moitas gracias por acompañarnos. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir a xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper.